Hoy el protagonista pues, no es ningún personaje de Santiago, ninguna actividad de la que venimos hablando habitualmente. Hoy el protagonista pues, es una sustancia química con un nombre además muy contundente, el radón. Y espero además que no sea el único compuesto químico protagonista en este año, porque como todos ustedes saben, este año es el año de la química y la sección de Ciencia y Tecnología está preparando dentro de la conmemoración de este año, a través de la coordinación de Emilio Valadé, pues algunas actividades relacionadas con las sustancias químicas. Las sustancias químicas que para algunas personas que trabajamos con ellas tienen una determinada significación. Y en líneas generales yo diría que muchos químicos se quejan de que la connotación que sigue a las sustancias químicas es siempre muy negativa. Viene avalado pues, por algunos conceptos sociales de que el vino, los alimentos tienen mucha química y eso es un signo negativo. Yo creo que a ello hemos contribuido muchos de los que nos dedicamos a alguna parte de la ciencia, como es la toxicología, en donde siempre este aspecto negativo de las sustancias químicas han venido detrás de muchas situaciones históricas utilizadas pues, con malos fines. Pero hay que reconocer que en algún sentido las sustancias químicas tienen también fines positivos. Si bien los toxicólogos pues, hablamos de las cosas malas que tienen los agentes químicos, esas cosas negativas de las que decíamos, afortunadamente tenemos a los médicos preventivos, a los higienistas, que nos dicen cómo debemos de usarlos o cómo debemos de evaluar los riesgos de las sustancias químicas, muchas de las cuales no podemos sustraernos a ellas porque están en la propia naturaleza y forman parte de la misma, y el hombre pues, no tiene actividad real de generarlas, sino que están de forma natural y por lo tanto debemos de hacerlo. Pues bien, la persona que nos va a dar hoy la charla es Juan Barros. Juan Barros es doctor en Medicina por la Universidad de Santiago, es profesor titular de Medicina Preventiva en la Facultad de Medicina y un gran compañero mío. Me honro de su amistad y de ser un gran compañero dentro de la Facultad de Medicina, de la que es profesor desde el año 1981, y es también facultativo especialista de área de medicina preventiva en el Hospital Clínico Universitario, en el CHUS, en el que es responsable de lo que son todo lo relacionado con las infecciones nosocomiales, con las infecciones intrahospitalarias. Y además, y por eso está aquí hoy, es el jefe del laboratorio de radón para Galicia. Desde hace muchos años, Juan se viene dedicando al estudio del radón, a esa evaluación del riesgo a la que me refería antes, para, sabiendo, como sabemos, que está en nuestro entorno más inmediato, conocer sus efectos, el conocimiento de los agentes químicos y, por lo tanto, su profundizar en ellos nos va a servir para convivir con ellos y, por lo tanto, minimizar todos aquellos riesgos que supongan una exposición para nuestra salud. En nombre de la directiva le quiero dar las más expresivas gracias por atender a la petición de que nos dé esta charla y espero que sea de gran utilidad para todos nosotros. Muchas gracias, Jorge. Muchas gracias, Manolo. Boas noites a todos. Antes de nada, o meu agradecemento que se exige, ten que ser expreso, porque probablemente é a primeira vez que un organismo social, cultural, técnico, científico, digamos que me pide que fale desta historia tan rara, non? Digo historia tan rara porque no ano 92, cando me metín nesta guerra, pois realmente teño que reconocer que me metín do xeito máis estético. Entre outras cousas porque os artículos, as investigacións que había daquela en todo o mundo, pois eran bastante contradictorios. E agora sei, me metín dentro porque o era, pois porque as técnicas de medida de radón eran totalmente diferentes unhas das outras,
os métodos epidemiolóxicos que se utilizaban, pois mellor era non citalos, por lo tanto, había moita cousa mala, digamos, na investigación naquele momento. Bueno, pasámonos ano e medio depurando os datos daquele primeiro estudio financiado polo Fondo de Investigación Sanitaria, entre o 92 e o 94, porque non acabábamos de creer que aquela relación que atopábamos, digamos, era ou se podía deber realmente a algo existente. Bueno, hoxe non temos ninguna dúbida e temos a satisfacción, lóxicamente, de que, a parte dos organismos dos que nós xa deberamos naquela etapa, como era a EPA, a Axencia de Protección Ambiental Americana, ou como era a Axencia Británica, ou, en fin, outras máis, a OMS, esa que algún epidemiólogo ten chamado la Santa Madre Iglesia de la Salud, con sus obispos, sus sacerdotes e, en certa medida, con sus fieles que normalmente non lle fan tampouco moito caso. Bueno, pois a OMS, por fin, en setembro do 2009, xuntou toda a información científica e acabou, efectivamente, producindo o que chamamos un informe técnico sobre o radón, que farei despois, recomendando aos gobernos membros, isto é o que falla a OMS normalmente, que se implantasen programas de reducción de radón. Bueno, pois estamos agora nesa etapa, sabemos que é un risco para a saúde e sabemos incluso cuantificar ese risco e, como tamén tratarei de deixar aí expreso, e agora o único que falla é como previr, e iso depende simplemente das administracións públicas e de organismos, e de profesións como son arquitectos, como son constructores, como son promotores inmobiliarios, é un factor fundamental, a pata cuarta do asunto, o cidadano, o comprador de vivenda. Eu sempre lle digo o mismo a xente que me pregunta, o día en que o comprador dunha vivenda lles pregunte aos que lo van vender, oye, e con el radón que pasa, tiene radón la casa, mande, bueno, pues ese día empezaremos a ver, digamos, un pouco o futuro disto. Pero claro, a norma ten que recoller isto, verdad? Bueno, pois sin máis dilación, non sei se isto é aquí. Ben, este era o informe técnico que vos decía. Por que é un risco para a saúde? Pois fundamentalmente por unha soa enfermedade, que é a principal enfermedade neoplásica nos homes e que vai sendo case que xa a terceira, en España me refiro, nas mulleres. E que ten un enemigo público número 1, que é o tabaco, lóxicamente. Nos non vimos aquí a falar de que o principal factor de risco do cancro pulmonar é o radón, non, pero é a segunda, definida por a propia OMS neste momento e por outros organismos. É a primeira causa nos non fumadores. Bueno, pois, esta é a nosa intención. A enfermidade, digamos, máis terrorífica entre as neoplásicas para as máis, non? Por que? Pois porque ten unha incidencia realmente alta, é o primeiro cancro, probablemente neste momento xa o segundo, pero é prácticamente até hai pouco era o primeiro nas estatísticas, entre os homes, como digo, e a súa supervivencia, como podedes comprobar aí, se é que se ve algo desde esa distancia, son os 5 anos e un 12%, de acordo? Eu podo decirvos que gran parte da poboación afectada por cancro pulmonar, pois como vedes, a un ano, os que sobreviven a un ano son o 32%, os 3 anos son o 14% e os 5 anos son o 12%. Ben, por lo tanto, é unha enfermedade realmente importante. A maior parte dos factores de risco que a producen son os que tendes na pantalla. O primeiro, o tabaco, 80-85% de todos os casos son ligados ao tabaco. A exposición a radón interior en domicilios e edificios é a segunda e, por suposto, despois hai outros factores que ás veces non é que sexan menos importantes, per se son menos importantes, pero a interacción deses factores, o mismo que veremos que ocorre co tabaco e co radón, multiplica o risco de padecer un caso de cancro extraordinariamente. Algúnas exposicións, como tendes aí recollido, polución ambiental, fume ambiental de tabaco, por suposto, a dieta, susceptibilidade xenética, etc., son algúns factores. Bueno, esta é unha ilustración antiquísima de como, a medida que aumentaba o consumo nos anos, desde 1900 a 1980,
Si vedes aí, pois aumentaba tamén a incidencia, neste caso é a mortalidade, pois recordar, tasa anual de morte, por cancro pulmonar. Isto foi o primeiro que viron os famosos Dolly Hill, se nos sona a algúns, Sir Richard Doll, que morreu aí no 2006, foi ou foron os, digamos así, que descubriron a relación entre o consumo de tabaco e o cancro pulmonar, e posteriormente tamén con outras moitas enfermedades, claro, cardiovasculares. Bueno, pois, o motivo de que nós estemos metidos neste rollo, cando digo nós, digo o grupo de Radón de Galicia, do laboratorio, da área preventiva, pois é fundamentalmente porque o radón é unha causa de cancro pulmonar. E por que é unha causa de cancro pulmonar? Pois fundamentalmente por isto que tendes aquí, porque o radón concéntrase nas casas e é como que pon un invernadeiro destes para as legumbres, non? E cando colocamos, o que se concentra aí é calor, non? Para que as plantas medren. Bueno, pois aquí non queremos que medre nada, pero o que se acumula, cando sobre todo non se fai unha boa ventilación, é un gas noble, que chamamos, porque como ben saben os químicos, os que saben bastante neste nivel aquí, pois non se combina con ningún outro elemento, etc. Pero pois o radón, que é o fillo do uranio, e podíamos decir que o neto do, perdón, o fillo do radio 226 é o neto, chamémoslle así, do uranio 238, ten 3,8 días de período de desintegración ou vida media, que antiguamente se decía. Que quere dicir iso? Que en 4 días escasos o radón pasa a mitad. Pois entonces poderíamos estar libres de radón. O que pasa é que o uranio debaixo, nas rochas nas que está construída a casa, ten 4.500 millóns de anos. Non me trabuquei nos ceros, é 4,5 por 10 elevado a 9. Por lo tanto, todos calvos, con perdón, algúns xa vamos, cando, digamos, se acabe o uranio desas rochas, de acordo? E o radio ten 1.600 anos, 1.500, non sei cantos, de acordo? Por lo tanto, sempre o radón que se poida degradar ou desaparecer dentro dun edificio dunha casa, se non hai intervención, vai haber. Por qué? Porque sigue habendo radio e porque sigue habendo uranio aí debaixo. Bueno, digamos así, recordo a Ernest Rutherford, que foi o que descubriu non o radón 222, que é o que normalmente falamos del, sino o 220 de mal nombre Torón, porque é de outra cadea de desintegración, a do torio. Ben, por que digo isto? Porque isto supón o 20 escaso, o 18% de todo o radón, mentras que o que nos interesa realmente é o 222, ese que é fillo do radio, o neto do uranio. E ese é o 80 e tantos % de todo o radón que hai na natureza, é dicir, que se desprende desde o solo e que normalmente vai á atmósfera, aí non ten problema ningún, porque as partes por millón que hai aí son, en fin, bastante, non digo que ridículas, pero despreciables, pero cando se concentra nun edificio, nunha casa, pois é cando se plantexa o problema. Realmente foi Dorn o que, un ano despois, define o radón 222 e chamalle emanación do radio, porque efectivamente atópao como, digamos así, excrecencia, con perdón de palabra, do radio. Bueno, en 1908, pois outros dous autores o que fan é chamarlle nitón. Por qué? Por da palabra latina nitens, que ven ser, pois eso, brillante. Eu, a xeito de histórico, recollín, atopei isto nun libro do 1914, Manual de Química Moderna, da tipografía católica en Barcelona. E aí vedes como aparece o nito de símbolo químico NT, que é o 222, perdón, de desfase. Isto era unha curiosidade. Estos que tendes aquí, para os que non sexades técnicos na materia, ou teñades media esquecida a tabla periódica, son os gases nobles que decíamos, non? O helio, o neón, o argón, o quinitón, o xenón, e o radón, o último da fila, digamos. E esta é a cadea de desintegración do radón. O que vos decía, aquí hai un uranio 238 que pasa a radio 226 e que por emisión dunha partícula alfa se transforma en radón 222. Isto vou ver un pouco máis devagar, pero sin demorar moito. Aí tendes na pantalla
unha serie de isótopos de radón, pero dos quais o que máis nos importa, lóxicamente, son o 222 e en certa medida o 220. Pero fixaremos a diferencia. A vida media é de 3,8 días no 222 e no caso do Torón é de 55,61 segundos. Hai un investigador xaponés que ten todos os medios do mundo, meteron aí genes por un tubo e que se pasa a vida publicando sobre el Torón. Aí, cando me enterei desto, preguntei aos meus amigos físicos e isto que é e tal, e bueno, pois máis ou menos é isto. Bueno, é unha vía de investigación, vale. Porque, mira, é que desde o punto de vista epidemiolóxico a mí me parece ridículo isto. Pero claro, o ratón que conta, cando menos é ese, que dura uns cuantos días, porque o outro, en un minuto escaso, se divide a la mitad. Ademais, terá que habelo, e o máis frecuente, ademais, é o da cadea do daño, que non é o da cadea do Toro. Vale? Bueno, que fai aquí este buen hombre, Amarillo? Pois como empeza a historia e como se sabe realmente dos riscos do radón? Pois fundamentalmente por un traballador dunha central de Pensilvania, chamado dese modo, Stanley Waters. Bueno, este home cambiase de casa, levaba anos e anos traballando na central nuclear e nunca pasara nada, pero cando chega o día seguinte de cambiar de casa á central nuclear e saltan todas as alarmas. Un follón tremendo, etc. A central estaba perfecta, non había ningún problema, o resto dos compañeiros non tiñan ningún, nos seus dosificadores, nos seus monitores non tiñan problema, van á súa casa e miden, pois, la itinerata de Becquerel. Becquerel é a unidade, lóxicamente, de exposición a radón, a radiación alfa neste caso. Por lo tanto, todo empezou un pouco a sintetizarse en que xa no ano... Bueno, isto é ano 85, pois será no 88 cando se estipule, cando o IARC, que a Axencia Internacional de Investigación sobre o Cancro da OMS de Lyon, declara o radón 222 e os seus descendentes de vida media curta, falaremos desto dentro dun momento, porque o radón en realidade, ese que se divide a la mitad en menos de 4 días, non é o máis peligroso. Os máis peligrosos son os seus descendentes de vida media. Quienes son? Fundamentalmente dous. Polonio 214 e Polonio 218, se non recordo mal. Por qué? Pois porque eses son os que siguen emitindo, unha vez que están na mucosa bronquial, cando un aspira o radón, o que fai é deter na súa mucosa esas sustancias. E esas sustancias son as que tardan, algúns pouco, outros máis, en degradar partículas alfa que son as proteínas. Esta pantalla que tendes aquí é para mostrarnos como exposicións ocupacionais máis frecuentes en España. Bueno, pois, en canto á radiación, a única que recolle realmente é a radiación solar, lóxicamente, as centrais nucleares, etc., a pesar do terror social que ten, realmente non soe haber problemas. Eu, sinceramente, no que me metí nesto, non son ningún defensor, na sentido de un tomate da radiación, perdón, da enerxía atómica, pero, se hai de ser sincero, o problema maior, e que non se lle busca solución, son os detritus da centrais nucleares. Polo demais, non deberan, salvo situacións extraordinarias e anacrónicas que non se deberan de producir. Pero, bueno, isto poñolo porque resulta que a radiactividade a que máis está sometida calquer persoa no planeta é a que tendes en pantalla. E a que temos en pantalla dinos que a radiación natural, que supón o 82%, está formada polo 55% de exposición a radón. É dicir, ese radón que sae dese uranio que conforman as rochas do solo, lóxicamente en Galicia temos esa grande riqueza, pois resulta que é o 55%. E isto que significa? E perdón polo nefasto color que non se ve moi ben. Pois mirad, que din os expertos que a exposición, a fonte, o fondo natural total para todas as fontes son en milisieverts, este é outro palabra, para os que non entendemos moito desto, que é a dosis efectiva que unha persona normal, comillas, normal quere dicir que non sexa un piloto de Iberia, poñamos por caso, ou xente que traballe en situacións con radiactividade, en definitiva.
está admitido que esa exposición sea de 2,4 milisieverts. Bueno, pois, fixadevos, a inhalación principalmente de radón é a metade desa exposición. Alguén preguntou unha vez, e non respostei, porque non controlo desto, contestou o profesor Quintous, que foi profesor de Cantabria de Física Médica, que foi o que me meteu a mí en todo este lío, que por que andábamos falando de 200 becquerelios como límite recomendado a non sobrepasar. Y él contestó, me dice, no, si nosotros no ponemos ningún límite, es el límite internacional. Es más, los americanos aún tienen menos, 148. Lo ponemos porque esos 200 becquerelios equivalen justo a la mitad de la dosis efectiva absorbida, que no se debe, digamos, recibir. Ese 1,2 milisieverts equivale a los 200 becquerelios de exposición. Por lo tanto, non é, digamos, así... non é ningún capricho, non? Bueno, e esta, volvemos á cadea. Pois mirade, aí temos o polonio 2,18, dos que falábamos, 3 minutos, e polonio 2,14, 0,2 milisegundos. Esos son os períodos de desintegración. Por lo tanto, hasta chegarmos a quen? Pois a un estable final que é o chumbo 206 e el famoso asesino de exespías rusos, creo que foi este, Polonio 210, que como vedes a ten 138 días de vida media. Vale. Bueno, isto é un núcleo de radio, perdón, de radón 222, que emite 2 protóns e 2 neutróns, que é un núcleo de helios, que sabedes desto, e polo tanto se transforma no seu primeiro descendente de vida corta. Perde de 222, pois lógicamente se convierte en polonio 218. Por que teño aquí esta ilustración? Porque durante moito tempo non se acababa de entender como unha partícula alfa tan pesada, e a máis gorda, con perdón, de todas elas, podía dañar o organismo e concretamente as células. Bueno, pois, e tiñase esta ilustración. A radiación alfa non atravesa unha folla de papel, un folio. A beta atravesa uns milímetros, por exemplo, dunha man, só uns milímetros. E, por suposto, a gamma é a que temos que, digamos así, previr a radiación pois con formigón armado ou con chumbo, etc. Por que? Porque é a máis penetrante de todas, de acordo? Entón non se acababa de entender como esa partícula alfa podía dañar. Bueno, pois hoxe sábese, e sábese ademais in vitro e in vivo, é dicir, sobre células, tanto animais como humanas, tanto cosas respiratorias, como en animais, o sea, en experimentación propiamente in vivo, de acordo? A lesión do ADN está argumentado, coñécese, nos mineiros aparece unha lesión, unha alteración xenética diferente a que teñen os fumadores que padecen cancro pulmonar e que é unha das subliñas que, non digo inxenuamente, sino, en fin, armados de toda a paciencia del mundo, estamos intentando seguir. Por qué? Porque entre os mineiros efectivamente observouse isto, pero na población xeral é moi difícil de poñer de manifesto. Nos, de feito, que fixemos foi o grupo de pacientes que fixemos na primeira investigación, digamos así, dividir a súa exposición en radón e observar despois nas súas biopsias o tipo de alteracións xenéticas que tiñan. Atopamos algunhas, pero desde logo non eran o que chamamos en ciencia estadísticamente significativo. Por lo tanto, mientras eso non se produza, pois é mellor que te caes, de acordo? Pero seguimos na medida en que cantas máis masa teñamos de pacientes nos que podamos estudiar eso, pois máis probabilidade teremos de atopar. O que sí temos atopado é que a susceptibilidade xenética non somente entendemos que para o radón, para o tabaco fundamentalmente, lo temos visto, de persoas que teñen unha dotación xenética diferente, é dicir, persoas ás que lle falta un xen que o que fai é codificar unha proteína que neste caso é un enzima. É dicir, que é un enzima? Pois é unha, perdón por os palabras, glutatión S transferasa.
esta señora, o que fai é intervir na depuración, na detoxicación que decimos dos canceríxenos, por exemplo, do fume de tabaco, pero non só, senón de outros produtos químicos volátiles, etc. Bueno, pois, nós o que atopamos, e que coincide con outras investigacións internacionais, é que persoas que carecen de ese xen, polo tanto, non teñen esa glutatión transferasa, o que teñen é un 80% máis de probabilidade de padecer un cancro pulmonar. De acordo? Por lo tanto, hai diferencias, lógicamente. Eso responde á pregunta famosa de por que só o 15% de los grandes fumadores acaban en cáncer pulmonar, que é un pouco a cuestión que dicen os fumadores. Bueno, pois probablemente porque non é somente esa exposición nociva, é que a exposición nociva ten un substrato, digamos, de acordo? Ben, vamos a seguir rápidamente, vamos a ir saltando. Mirade, no 1500 un autor, en fin, daquela agrícola que se chamaba, xa identificou o que ele non sabía o que era e que agora sabemos que era un cancro pulmonar. Eran as minas, justamente, de Europa do Oeste. Bueno, finais do século XIX se define xa como cancro pulmonar. No 1921 se ve que as emanacións de radio producen ese cancro, non se sabía o que era. 70 anos se publican os primeiros estudios e no ano 87 a EPA americana establece xa un nivel de acción. Recordade que o traballador da central foi no 85. Bueno, pois a EPA no 87 xa estaba establecendo programas de actuación, igualito que aquí. No ano 88 el Committee of Biological Ethics, este organismo de la Academia Nacional de Ciencias de Estados Unidos, fai un análise pormenorizado de traballos sobre exposición a radón de mineiros e de animais e asocia evidencias publicadas coa aparición de cancro pulmonar. Ano 88, de acordo? Bueno, a primeira legislación europea, se se pode chamar tal, é do 1990, do Euratom, de acordo? E aí establecese, recoméndase que nas casas xa construídas non se superen os 400 becquerels e que nas de nova construcción non se superen os 200. Bueno, isto é bastante obsoleto xa e ninguén xa está funcionando con el asunto de los 400. Somente aqueles que queren agarrarse a algo para decir aquí non hai que actuar. Vale? Ben, hai unha serie de documentos que rápidamente imos a pasar do que o que máis nos interesa pois é este último libro da OMS, de acordo, que publica o informe técnico sobre radón e cancro pulmonar. Pero fixaremos que nos anos 20, 30, 40, 50 a radioactividade era sana. A xente iba a estas minas a inhalar el aire rico en radón. Bueno, daquela seguramente moitos ainda non sabían que era radón, era radioactividade, porque era digamos, un tratamiento, unha terapia, de acordo? Por tanto, aínda hoxe se mantén no colectivo de moitísima xente esa idea de que a radioactividade a determinadas dosis pois non é dañina. Bueno, aínda estamos nunha trifulca científica sobre la hormesis famosa, sobre si existe un umbral ou non sobre os efectos, digamos, nocivos de la radioactividade, pero non imos entrar, lógicamente, en iso. Fixaros, este é un dos métodos que os epidemiólogos utilizamos para ver se realmente hai algún tipo de relación entre un factor sospeitoso de producir unha enfermedade e esa enfermedade. Que viron daquela en todos esta serie de estudios que tendes aquí de diferentes sitios, como vedes, USA, Canadá, Suecia, China, Australia? Bueno, pois que o que se había de esperar se os mineiros morresen, digamos así, as mesmas tasas que a poboación xeral eran 756 mortes, pero os que se observaron eran 2.600, é dicir, prácticamente non 4, pero sí casi máis de 3 veces as esperadas, de acordo? Por lo tanto, isto é, digamos, unha triple mortalidade que é a que deberá de atoparse. Estos son documentos, fixadevos daquela época, do Gale 6 que decimos, donde se estipula e donde eles din, en América, que o 12 ou 15% de todas as mortes por cancro pulmonar están ligadas directamente ao tabaco, ao radón.
que venen sendo uns 21.000, 22.000 cancros de pulmón ao ano. Os americanos que lles encanta, como se ben sabedes, poñerles exemplos á xente así moi de catecismo, pois nos mostran, por exemplo, cousas así, e están os seus documentos cheos destas cousas. A min gustanme pouco, me recordan así, pois iso, o catecismo normal e o catecismo do labrego, si queredes, non? Entonces, aí vemos como eses 20 e tantos mil mortos son máis que as mortes por conducir ebrio, ou que os afogados, ou que os mortes en incendios, ou os accidentes domésticos, non? E se comparan, como fan eles, os cancros ligados ao radón de cancro pulmonar co resto de cancros, pois fixaderos, son máis que o cancro de fígado, que o cancro de cerebro, que o cancro de estómago, que o melanoma, etc. E isto ven ser o mismo, pero noutra historia. E este era un miembro de mi familia moi querida, que é la gata. Cales son as evidencias máis recentes? Pois, permitídeme un exercicio de pedantería, si queredes. Eu vou vos falar do que temos atopado aquí en Galicia para ver despois como coincide o que se atopou noutras partes, en concreto en Europa, no estudio das 13 investigacións europeas ou nas 7 americanas, de acordo?